novo aquí, por hoxe pola mañá entrou un novo gaseiro ilegalmente na ría. En estos momentos está na operación de descarga. Estamos aquí para denunciar unha nova amenaza para a vida de miles de ciudadanos. Son miles de toneladas de gas que está descargando. E a pesar da publicidade, da campaña publicitaria en torno a un plan de emergencia que trata de anestesiar a opinión pública e ocultar os verdadeiros peligros, estamos realmente ante unha amenaza real. Nunha situación de emergencia, este barco gaseiro cargado quedaría dentro da ría como unha ratoneira, non podría salir. Todo o mundo pudo ver, fai uns cantos días, o que ocorreu en Alicante, que un coche cisterna con apenas 20 toneladas de gas, 20 toneladas de gas, supuxo a evacuación en torno a un radio de 1 kilómetro. Alguén pensou en que sucedería con unha instalación que ten máis de 150.000 toneladas de gas e ao lado un barco como que está en estos momentos descargando? Evidentemente non habría posibilidad e sería nunha explosión unha catástrofe. Por eso estamos aquí para denunciar unha vez máis públicamente e exixir ás administracións públicas a paralización das actividades ilegales desta planta de gas e a entrada ilegal destes gaseiros de ría. En segundo lugar, quero decir que as actividades deste Comité Ciudadano de Emerxencia van a continuar ao longo deste verano, ca movilización puntual ante a entrada de cada gaseiro. Como sabedes moi ben, cambiamos o horario no verano. A partir de agora e de hoxe mismo, as concentracións serán ás 8 da tarde. En tercer lugar, o 23 de xullo estamos organizando a segunda marcha hacia Mugardo, vendo e coincidindo o aniversario do peche dos compañeros de MEA no Concello de Mugardo. E tamén darmos unha nova. Por parte do Tribunal Superior de Xusticia de Madrid foron admitidos a trámite 3 informes de técnicos do Comité Ciudadano de Emergencia polo contencioso que temos plantexado contra a autorización administrativa previa. Eso, unido á recente sentencia, a terceira do Tribunal Superior de Xusticia de Galicia, que anula a modificación puntual do plan de Mugardos, é dicir, por terceira vez, o máis alto tribunal galego falla contra a Reganosa e ratifica na posición deste comité da ilegalidade desta instalación. Como vedes, pasiño a pasiño, a xusticia vai abrindo paso e vamos abrindo camiño. E como antes dicíamos, ni un paso atrás, imos botar a planta de gas. Hasta a próxima convocatoria.